A proposta de orzamentos que o Goberno de Ribeira levará a pleno este xoves ascende a 31,6 millóns de euros. Supón unha redución de 4,7 millóns con respecto ao anterior exercicio, no que xa se consignará o 100% dos investimentos plurianuais, así como os fondos procedentes de outras administracións. Destacan no presente orzamento o reforzo dos servizos públicos e a contención da fiscalidade, posto que non se incrementan os impostos municipais grazas á liquidación dos tributos do Estado, que supuxo unha inxección de 1,3 millóns de euros, e a posibilidade de destinar parte do POS a gasto corrente. O capítulo de gastos, bens e servizos experimenta un incremento de 1,6 millóns por mor da suba dos custos enerxéticos. Tamén a débeda pendente con facturas e pagos próximos aos 2 millóns lastra o actual orzamento. Exemplo deses gastos son, por exemplo, os 638.000 euros que están pendentes de aboar pola construción do novo auditorio, os 744.000 euros para o módulo cuberto de atletismo, os 537.000 euros para o alumeado público e despois diversas obras menores, como poden ser, por exemplo, a rehabilitación do lavadoiro de artes, os 16.000 euros que hai que pagar para rematar o Centro Social de Carreira ou, por exemplo, a liquidación da Escola Unitaria de Corrubedo por valor de 11.000 euros. E, ademais, hai un apartado especial onde se lle deben a empresas que fixaron os seus servizos na legislatura anterior, temos facturas pendentes por valor de 90.000 euros. É dicir, aínda temos que pagar facturas do anterior goberno por valor de máis de 2 millóns de euros. Aínda así, o Concello mantén a súa aposta polos servizos públicos e a atención á cidadanía. O apartado de investimentos supera os 5 millóns de euros. E deses 5,2 millóns de euros, a maior parte van destinados a gastos como saneamentos, dotación de auga potable, pavimentacións, eficiencia enerxética, mobilidade sustentable ou, por exemplo, xa empezar cos primeiros pasos do novo polígono industrial. O nivel de endebedamento sitúase no 56%, moi por baixo do límite legal, aínda que pendente de futuras obrigas que deberá asumir o Concello. Sería todavía necesario recoller en este plan de investimentos outras cuantías que sabemos que están aí e que a curto prazo, máis ben que a medio, van ser exixibles para o Concello. E estoume a referir pois a esa segunda fase do Centro de Deportes Náuticos, estoume a referir á recuperación dese parquinto centenario que ten pendente de aboar o Concello, que supón máis de 1 millón de euros. Trátase, por tanto, dun orzamento nivelado, prudente e realista, que busca cumprir cos compromisos adquiridos coa cidadanía de Ribeira.